Ola amigos e amigas, imos avanzando e xa percorrimos a nosa cuarta etapa que nos levou de Betanzos a Bruma. Saímos cedo de Betanzos pola Ponte Vella das Cascas. Quédannos 28 km para chegar a Bruma. Xa vedes que esta é unha etapa longa, pero Couto e máis eu estamos super preparados para afrontar este camiño. Aínda que o percorrido tiña bastante pendente, se nos fixo ameno. Lonxe xa da costa, cruzamos o concello de Abegondo e pasamos polo lugar de Cos, onde nos recibeu a pequena igrexa rural de San Esteban. A verdade é que o sendeiro cheo de árbores deunos un respiro para descansar. Seguimos camiño e pasamos polas pequenas aldeas e vilas de Meangos, Presedo e Leiro, onde Couto máis eu paramos para comer a carón da igrexa de Santa Eulalia. Logo da comida, puxémonos de novo en camiño e atopamos cunha peregrina polaca chamada Hilda, coa que percorrimos un par de quilómetros xuntos, pero logo nos adiantou, aínda que volvemos a coincidir con ela no albergue de Bruma. O camiño regálanos unha paisaxe maravillosa, como maravilloso foi o cambio de pendente. Trocamos as costas arriba por unha longa costa abaixo, que se nos fixo máis levadeira e que nos levou ao Hospital de Bruma, final desta etapa. Aquí, no albergue, volvemos a atopar a Hilda. O albergue estaba ateigado de peregrinos. Ten praza para 22 personas, pero había case 30, polo que tivemos que dormir na cociña. Esta foi a primeira vez que compartimos cea en comunidade, unha experiencia que botábamos en falta. Ata Couto fixo un novo amigo, o gato do albergue. Bueno amigos, despois desta etapa xa queda menos para chegar a Compostela. Mañá faremos o camiño de Bruma ata Alameira. Xa vos iremos contando. Ata logo!